Entre dúas terras. Moi boas, aquí estamos en Entre dúas terras de novo. Eu son Carlos Cernadas e estou co único, co increíble, co inigualable, co espectacular, co Pantera, co, co, co Águila, Marcos Rodríguez Mackenzie. Que pasa? Que pasa, tío? Hola a toda a xente. Para o próximo programa tereiche que presentar eu mellor, porque creo que che dixo, hola Carlos, que tal? Fala algo. A mí os contrastes funcionan ben. Sí, Eso... está ben. Pois sí, home, moi ben, ti que tal? ben, como ves estou aquí cunha gorra, Dacho sol aí no piso. dame Na o casa. solazo aquí no piso, gorra de Stonehenge. Ostras, claro. Stonehenge. Bueno, sendo de Londres, irías, non? Alguna vez. A ver, perdona un momento. No, me vou enfadar. Xa Como se... que sendo de Londres? Bueno, non eres de Como Londres. que sendo de Londres? Vivindo en Londres. A ver se vou a decir que eres de Boiro, ti. Non tería ningún sentido, porque eu nunca vivín en Boiro. Merda, eso tamén é verdade. Teño dormido Vale, algunha noite, non vou negalo, porque, home... que quede claro a audiencia. Eu son de Rianxo, e punto. Que por circunstancias da vida viva a non sei cantos miles de kilómetros. Bueno, pero eso. Sí, fun a Stonehenge que por coñas me flipan a min todos estes rollos sabes, de castrexos celtas, toda esa vaina. Stonehenge, para que non o sepa, o sea, non sei, que a ver, que claro, se me poño falar de Stonehenge, isto se vai tal, pero solo, mira, un dato curioso que me flipou, que igual lo sabes. Bueno, para Xa, xente sí, que non xa, sei, xa sei. xa o sabes. Porque xa mo contaste, pero Non, os nosos sí que che ointes contei. no. Sí, Sí que che claro. contei. Cando che fixen a pregunta de irías, xa sabía que foras. Sí, pero quero dicir, o dato curioso, sábelo. O de cando o ves que está ali... Conta ti o que foi, sí, veña. No, conta ti, conta ti. No, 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 non Sí, conto sí, nada, sí, conta a ti. conta ti, A ver, home, isto non é unha chamada telefónica de, de cólgame ti. Vale, pois, bueno, isto non é para que non o sepa. A ver, que, joder, non quero ofender que a inteligencia de nadie, pero tampouco que a estupidez, sabes? Entonces, eu, por si acaso, vou dicir, Stonehenge é un... bueno, non é das 7 maravillas do mundo, pero é definitivamente unha maravilla, porque é un xacimento arqueolóxico que foi construído fai... cantos anos? Fai... 3000. 3.000, É exacto. que pon na túa gorra. Eu teño unha gorra, sí. É que estaba dicindo, eu sei que é máis de 2.000, pero non. Vale. Isto danos pa un short, pa YouTube. Gracias, Carlos. Ai. Bueno, xe toca a min humillar. Hai que redondear. No short redondeamos aí donde pon... Mira, tomar por culo a gorra. Bueno, Xa non hai máis información. xa non foi a Stonehenge. Sí que foi. Pero entón, eso, puxeron aí uns pedruscos da hostia, que eso parece así como cousa máis de agárrame o cubata, vou aí a poñer uns... Pero a flipada desto é que claro, esas pedras, e eso está demostrado, esas pedras saliron dunha canteira que está como a 70 millas. 70 millas en kilómetros será 130. 130 ou por aí. Sí, por aí. Claro, fai 3.000 anos de facer ese traslado non a puta broma, porque estamos falando de pedras, de pedruscos de varias toneladas. Entonces, claro, é unha animalada. Hai o rollo é que as trasladaron ali e despois eso, o que é, claro, non é simplemente así unha cousa así como de paganos, así que se puñan aí con un lume e se flipaban aí un pouco e tomaban unhas setas. É un observatorio astrolóxico. O sea, era un lugar que, o sea, a maneira en que están colocadas as pedras e todo eso, sabes, se corresponde con unha cantidade de movidas solares e tal, que, bueno, si hai algún experto astrofísico por aí que explique. En fin,
recordemos que este é un podcast de música, pero como tiñen os Restonens, pois falamos deso. A rañala. Aí está. Tócache ahora. Eu xa non falo máis. Pois non sei, hoxe eu quería que Carlos empezara a decir algo sobre Stonehenge, entonces por eso saquei o tema, pero vamos a falar de... Carlos, de que imos a falar? De que imos a falar? Pois digo xo ahora mismo. Vamos a falar de guitarristas. Bueno, pois marcho, Guitarristas. Por que marches? Nada, é broma. É logo. Ti de guitarristas sabes? Sí, claro. Sí que sei. Pois está. Ahora ben, eu creo... a ver, eu entendo que isto para a xente, claro, porque non é mesmo falar... Claro, se faláramos de cantantes, aí seguro que todo o mundo diría pois isto é un montón de cantantes. De guitarristas non creo que haya moita xente que diga que sea capaz de decir top 5 e tal, porque, bueno, claro, a xente se fixa nos cantantes normalmente. Pero é o que propoño que sería máis challenging. O que pasa que igual quedamos mal tamén, pode ser. É facer top guitarristas galegos. Entón, a ver, eu creo que claro, que pode pasar é que o mellor nos gusta un guitarrista dunha banda tal e non sabemos o seu nombre. Eso é posible. Moi posible. Pero bueno, oye, decimos, buscámoslo, que para algo está aquí Google e xa está, sabes? Pero, aparte desto, ti creo que tiñas algo preparado para mí. Sí, va... Nada, Un mini-xogo. Un mini-xogo, sí. O mini-xogo. Empezamos polo mini-xogo. Pois veña, facemos algo breve. É que ocorreuseme, vin unha noticia esta semana que era os top artistas gallegos en Spotify. Top 30. Entonces, a mí gustaríame, e vou coller unha libretiña aquí que xa teño preparada, que me dixeras 10, por exemplo, que crees que están. Hostia. Eu dixo che posición e ti dísme aproximadamente a posición. Si vemos que 10 son moitos, porque o rollo é que non explicar que artista nin nada, pero eso. Eu dixo che si está ou non está. Vale. Obviamente non falamos de música gallega, son de músicos gallegos, poden cantar en gallego, en castelán, en Spotify, polo que sabemos que os que teñan máis ointes, porque non é de seguidores, é de ointes, máis escoitas mensuales, que é como se valora en Spotify. Entón, a mellor, vou che poñer un exemplo, eu que sei, catalán, pois igual é Joan Manuel Serrat en cancións en castellano, eu que sei, por poñer un exemplo. Así que ti dirás, hai moitas sorpresas, En calquer estilo, É claro. que eu cando lín, é que eu cando vin a lista dixen, flipei. Había puestos que non me imaginaba, había xente que está fora do top. Pero que teño que acertar do top 10. Si, ti dime, claro, dime un, eu dixo si está no top, ti disme aproximadamente onde está, basta sorprender porque non creo que adivines nada. Podo pedir primeiro unha pequena pista? Sí. Dese top 10 hai algún grupo de rock? Sí. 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 Bueno, sí, de rock, sí. Despois, vale, pues tipo de rock, hai que ver o tipo de rock. Vale, vexo que hai aí algo hai aí turbio. No, dijo porque claro, rock xenérico, falando así. Bufe que claro, é que Julio Iglesias. Ostra. Pois fallou a lista fijo, porque Julio Iglesias ten que ter máis ointes que todos os de aquí, é verdad. Pero moi males, bueno, non vamos a decir que fixo top porque seguramente sea un redactor gallego, pero non meteu a Julio Iglesias e seguro que ao mellor estaba top 1. Buah, fijo que sí. Porque o top 1 pista ten 1.039.000 ointes ao mes. Pero vamos a ver, eu dixen Julio Iglesias un pouco así por de coña, porque el é galego. Sí, que é. El é galego. Julio Iglesias é galego. A ver, eu sei sí, que unha canción a Galicia e tal, pero non, pero é galego. Bueno, a verdad, di a terra do meu pai, a mellor el non é.
Claro, que Iglesias. aí está. É que eso Spotify, ese, Ah, pois no, perdón, ese retrátome. error, ese error non o É fai madrileño, Spotify. vale, perdón, perdón. Pois moi ben Eu o que dicía fixo o así, top, por... moi ben o que fixo o top. Sí, eso, Spotify. Moi ben. No, Aplausos. Spotify no, non Eh, fixo Spotify, fixo supoño que é unha compañía galega, que non vamos dicir porque como non a sei, non vai por nada. Vale, a ver, Bueno, a ver, sen mira, máis dilación. un deles é, joder, que non me acordo o nome, mira, un deles sei, bueno, non o sei, pero eu dame por apostar que é este chaval que toca o piano, que sacou unha canción que foi da máis viral do puto planeta, que como Ah, se chamaba claro, ese sí, chaval? tampouco me acordaba de mí, vanos Que é de matar a xente. Coruña, non? Sí, sí, sí. Un chaval de Arreo. Coruña, Que non sei Arreo a non creo que se donde voy. chame. Xa sei. Sí, sí, Claro, que isto é tamén... de enero, esta lista, perdón, é de enero do 23, claro. Agora estaríamos moito máis avance. De feito, xa hai algún grupo aquí que xa estará moito máis adiante. Pero bueno, poñámonos en xaneiro do 23, veña. Vale, Herederos da Cruz. Sí, pero Heredes da Cruz, dime aproximadamente a posición neste top 30. Teño que... pero non era no top 10. Top 30. Non, era un top 30. Mellor, porque se O non top xa... 10 era para que dixeras ti 10, que creas que está no top 30, pero... Vale, pois, bueno, vou empezar polos que creo que o mellor, claro, do rollo. Bueno, si Heredeiros da Cruz está aí, los suaves terán que estar. Xa che Porque dixo o que los grupo suaves galego- no top 30 non está. Estás de putísima Está coña. de 32, 33, 35, 36, 37. 37. De 37. Xa dixo que a xaneiro do 23. Hostia, pareceme curioso que... Xa. E Heredeiros da Cruz vouche dar unha pista. Están casi ao final do top 30. Xa. É que hai moitos que non conozo. Síntome un ignorante. Estamos aquí facendo un podcast de música gallega, pero sí. Pois, mira... Non me dixas a posición, xa che dixen eu. Siniestro Total está xusto despois de los suaves, fora do top tamén. Claro, é que supoño que serán xente galega que o mellor canta tamén en castelán ou tal, pero... Claro, que ao mellor non sabes que son... É que eu cantantes de pop en español non controlo nada, Bueno, pois Nada, entón nada. vamos darlle a volta. Vamos repasalo así por riba. Se che parece, ou si Sí. ou queres seguir con un curso. Sí, Vale. e así nos escandalizamos. Vale, Ti pois mira. vai me dicindo nombres e eu fago... Vale. No top 30, vou nos dicir rápido, así eso paramos en algún. 30 é Guadi Galego, que eu conozo moito de estar con Xavier Díaz, que tamén nun grupo que, bueno, cantando unha canción que me encanta. Iván Ferreiro. Iván Ferreiro está no top Vale. 5 e é, Vale, de Iván feito é top 5, é quinto. Espera. Espero. Bueno, igual este... Bueno, é que este... Vou xogar desde a casa, xente. Carlos Núñez. Sí, Carlos Núñez está de 18º, con 67.000, 68.000 ointes. Iván Ferreiro 430.000. Vale. Vale, dalle. Vale, seguimos con Furious Monkey House, que non teño nin idea de quen son. Cora Novoa, que me sona, pero tampouco sei quen son. Depois Herederos da Cruz. Ses está por Ses aí. está, agora vamos á posición número 25, Gañar Family, que tampouco sei quen son. E despois está Ses. Estamos indo para arriba, Despois está EZR, que vin, non haberán de Estrella Damm. Daqui da Ría, ao mellor. Daqui da Ría non está tampouco. Vale. Bueno, no. que extrañaríame que daqui da Ría. Bala, que son dúas chavalas que foron ao Reso tamén. Luar na Lubre, bueno, ese grupo mítico. Sí, a verdade non sei como se me ocurre. Sila Lúa, que tampouco sei quen é. Entón, Milladoiro. No, tampouco está. Hostia. É que claro, hai que pensar que isto é Spotify global, é o que distí. Hai xente que canta en castellano e, queiras que non, músicos que hai virales. Despois cando cheguemos máis arriba has de ver por qué. Antía Muiño, que canta en gallego, tamén a conoso, tiña 47.000 ointes, é o top 20. E despois Maren Ladson, que eu conoso por algunha colaboración con Natalia Lacunza, que é unha ex concursante do T, que me mola bastante, aínda que agora fai música un pouco rara. Despois está Carlos Núñez, Triángulo de Amor Bizarro, que os nomeamos no podcast de antes, do outro día. Luis Fercán, que bueno, tamén o conoso porque era
parte dos músicos del Kanka, que xa tamén falei del outro podcast, entón por eso conoso. Freddy Leis, que xa é un tipo bastante reconocido a nivel español. Eso. Eso. Dani, que é unha chavala que é filla de Rosa e Silvino de Aerolíneas Federales, que é un grupo gallego de fai uns anos que salía no Xaverín Club. Novedades Carmiña, que si vos conoso, xa os vi Vale, moitas veces. Novedades Carviñas, sí, claro. Pois Carlangas, número 12, sí, eu tamén o conoso, que é o ex vocalista de Novedades Carmiñas. Novedades Carmiña. Eso. Depois, Yoli Sá, que está top 11, non me sona de nada tampouco. Perdón a Yoli Sá, si non está. La Matumba non está, no. Bueno, xa. Depois está Bayuca, que tamén últimamente está bastante de moda. Vale, Bayuca. Sí. Novena, en xaneiro de 2023 estaban Tanxugueiras xa, que aínda non fora Eurovisión ni nada. Claro, Tanxugueiras, sí. Non fora. No, xa pasaron de Eurovisión, non? Ou foi o ano pasado, xa non sei. Foi fai 2. Foi fai dous, sí. Creo, sí. Vale. Que precisamente Terra, que é a canción que presentaron, ten 12, tiña daquela 12 millóns e medio de escoitas. Depois está Kyoto con 2 T's, que tampouco sei. Non sei quen é, non conoso, pero pon aquí que colaborou con Bizarrap. Entón, algo importante ten que ser. Xa non Despois Xoel López, Xoel López. tamén moi conocido. Arce, que non sei quen é. Non teño idea. Será un grupo, é claro que non asociamos con que son gallegos. É hip hop. En que posto vas agora? No sexto, quinto Iván Ferreiro, que xa deixastes. E despois o top 4 é Hard GZ, que é tamén hip hop, que tamén nos... Sí. Eu creo que nunca os vin en directo, pero bueno, sí que conoso cancións deles. Sí. Con xa 700.000 ointes. Top 3, unha mítica cantante de pop, que é Luz Casal, Bueno, claro. con 800.000. Top 2, Andrés Suárez. Hostia, Andrés Suárez, sí. Xa, un cantautor ferrolano que, bueno, está desde fai uns anos xa e... É o primeiro que eu agora aficionei bastante a él nestas últimas épocas, que é Sen Senra. Conócelo, porque imagineme que non o conocerías. Senra. A ver, sonar de feito sona. foi número 1. Bueno, xa non sei se foi número 1, pero tiña unha canción que creo que se chama Ya no te hago falta, que era, tiña, non sei, moitos millóns de visualizacións. De visualizacións non, perdón, de escoitas. Pois no, tío. A verdad que non... Bueno, Síntome moi perdido. O sea, nada, pues, hai como xente como moi clásica, moi de fai moitos anos, que levan aí, e xente que non me sona de nada. Que parece que saliron como setas debaixo das pedras. Vale. Nada, non saleu como pensaba, que quería facerche un concurso, pero bueno, repasamos así rapidamente, e así a xente tamén seguramente non sei se como sorprendeu pensaba algúns pola postos. miña ignorancia. Quedaron, para que sepades, quedaron cousas fora como Cómplices, por exemplo, Aerolíneas Federales, eso, Los Suaves e Sinestros de tal, Os Resentidos, Amistades Peligrosas, e toda a xente que saleu de OT, por exemplo, que hai bastantes gallegos tamén non están. É iso. Pois nada, vamos a falar de guitarristas, lo. Vale, guitarristas. Dime un guitarrista que che guste que sea galego. Xa empezamos mal. Diría Carlos Cernadas. Bueno, vale. A mí me parecesme dos mellores de Galicia. Non é por tal. É un guitarrista galego, sí. Sí. Non, mas parecesme dos mellores, pero eso, como xa estamos vendo, é porque non coñeces aos outros. claro, prefiero que empeces ti e penso eu, porque sí que sei algúns, Vale. pero non me van agora a cabeza ningún. Home, para min o primeiro é fácil. Bueno, xa sei que lo vas a Alberto dicir. Cereijo. Sí, Alberto Cereijo. É unha vida. E xa está. Por lo menos, claro, oye, ten rock, para que non sepa, guitarrista dos Suaves, guitarrista solista dos Suaves e tal, entonces, pues así non quere dicir que o mellor ahora non hai. Claro, que ademais ahora
a ver, ahora hai moita xente que toca e gracias a internet e tal, claro que hai instrumentistas de habitación que tocan a Dios, sabes? Pero claro, non están aí fora. Xa. Entonces, bueno, pero así de eu non se me ocurre nin é mellor. Teño que decir que en outro estilo máis, porque el, claro, é un pouco máis bestia o rock así de Alberto e tal, que bueno, el ten movidas en solitario tamén, e ten un grupo que se chama Neo, el tiña un grupo que se chamaba Echo, e despois ahora está nun grupo que se chama Neo, que os dous os fundou el, pero e despois tamén ten un disco en solitario que está moi guai, pero a un guitarrista que me parece moi bo por sonido, por tal, é Tuchiño dos Herdeiros. Xa, eu é o único que se me ocurrirá agora de momento. Sí, é moi bo. O sea, quero dicir, sona guai, é que ten hasta un sonido particular, o sea, ten ese sonido así clásico e tal, pero ten un sonido guai, toca guai, sabes? O sea, non é un guitarrista que che vai deslumbrar facendo escalas para arriba e para baixo. É un guitarrista que che vai tocar eses solos así ben feitos, sabes? Pero bueno, ahora hai moitos máis, e que non o que pasa é que, e bueno, xa parte do podcast tamén é aprender con isto. Nós hemos de volver non hoxe, pero hemos de volver aos premios Martin Codex. Bueno, que de feito, cando se publique isto, Vale. dame a min que xa van estar os finalistas anunciados, me parece, cando se publique isto. Que ibas a decir? Nada, que falando dos Martín Codas, agora acabame de acordar un guitarrista que me encanta e que ganou un Martín Codas, si non me equivoco. Anda, e cal é? Marcos Teira. Marcos Teira, sí, Marcos Teira, sí. Que ademais é do estilo que me mola a min, que claro, que non é rock por iso. É que eu estaba pensando en rock. Pero sí, ademais é daqui do lado, que é da Pobra. Para quen non sepa, a xeografía galega daqui das Rías Baixas, a Pobra está moi cerca de Rianxo. Está Rianxo, Boiro e a continuación a Pobra. Marcos Teira é moi bo, eu sei, fai moito que non escoito nada del, pero eu recordo que el mezclaba así como jazz e flamenco, Sí, así. de feito, eu creo que ten un montón de discos de estudio con moitísimos artistas de distintos xéneros. Non sei agora dicir quen. Creo que con Budiño tiña, pero non sei. Xa. Non sei se con Xavier Díaz, non sei. Bueno, entonces esos son todos os guitarristas que coñecemos en galego. Bueno, con oso Toñito depois. Con oso, pero non o vou incluir entre os meus guitarristas favoritos porque, a ver, hostia, é que entonces xa se perde a credibilidade. No, a ver, con todo o respeto, Toñito, eu que sei. O sea, claro, si Tuchiño destaca porque é guitarra solista, tal, veselle tal. Eu creo que Toñito fai moi competente a súa labor de guitarrista, pero claro, cando dicimos guitarristas tal, eu creo que pensas como a min, pensamos en virtuosos ou, vamos. Bueno, non virtuoso tampouco, é que claro, virtuoso é unha palabra demasiado. Pero tamén, hasta onde eu sei, claro, tamén o Tuchiño é o que escribe a maioría das cancións. Sí. Entón, eso é un plus, sabes? Estou valorando tamén a parte de... Pero bueno, eso. Pois nada, xa che digo eu, hasta o día de hoxe, probablemente o meu top guitarristas galegos serían Alberto Cereijo, obviamente, primeiro, e de segundo, Tuchiño. O sea, pois eso tamén está... E ya está. O que pasa é que, bueno, polo que dis ti de... Polo que significou, claro, xa non pola súa labor tocando a guitarra, pero, por exemplo, Siniestro Total non é que sea un grupo que destaquen as guitarras aí solistas ni nada, pero Miguel Costas é un... Aparte de ser o cantante, tamén eso ten unha labor moi importante xa. General, como dixas o de Tuchiño, pois eso. Bueno, acabame de acordar un que vale que tamén me me pilla da zona, que é Cuervo. O de Forraje. De Forraje, Jabón Blue. De Jabón Blue. Que sempre me pilloume en plena adolescencia aí, o que sei, ou máis adiante, 20 anos e así. Ostra, claro, flipaba vendo, o sea, como flipaba vendo a Tuchiño, que pasa que Tuchiño, claro, nesa época xusto pillou que estaban separados.
Heredeiros, pero, bueno, vímolo con Jabón Blue, de feito. Ostras, pois, Cuervo tamén pareceme moi bo. Pero xa estou tirando a mellor xente que non cono... Bueno, Forraje é un grupo conocido. A ver, bueno, non, eso que iba a decir, estamos falando de grupos, de xente que está en grupos, ou estuvo en grupos coñecidos. Sí. Porque ahora tamén estou pensando que, hostia, en plan calidad, tamén o guitarrista que tocou eu, Aitor Iglesias, quero dicir, o que pasa é que ele non ten a fama de Tuchiño, por exemplo, pero toca que te cagas, o sea, non sei. Xa. Pero bueno, eso, top guitarristas de rock en galego, cada un de nós conseguimos ter un top 3. Sí. Como moito. Perdón. Así que eso é, si vamos a pedir perdón moi a menudo, me parece. Entonces eso é unha tarefa pendiente que temos. Moi mal por nosa parte. Os dous tocamos a guitarra e non estamos ao día de guitarristas galegos. Claro, é que en parte este podcast sírvenos para aprender, porque é que claro, nós somos como moita xente, non me vou sentir mal por isto. Nós fomos influenciados pola música, bueno, de feito xa diría nin española. Sí que nombramos moitas veces a Mago de Oz, pero eu creíime con Bon Jovi, Scorpions, incluso che diría Roxette, Ace of Base, cousas así que xa son algo máis distintas, pero entón, eso, a ti, pois tamén terías os teus grupos fetiche daquela, non teñen por que ser gallegos, Heredeiros da Cruz, para min foron, eu criei-me con eles, vivín, eso para min flipaba, sabe, ojalá houbera 7 Heredeiros da Cruz. Acórdame que daquela tamén estaban Yellow Pixoliñas, encantábame tamén, pero xa non existen. É difícil aguantar tamén na música con pouco público, é que claro. Está claro, eso, pois non hai público, a cousa está jodida. Ainda non escoitamos ningún grupo galego hoxe. Non. Vale, eu suxiro ti escoitaches a familia Camaño algunha vez. Sí, claro, a vinos en directo tamén. E falei con eles. Hostia, víchenos en directo. Falei con eles. Sí, un deles é colega de Aitor. Coño, pois entonces ti recoméndame, pois que eu non os coñezo tanto. Pero, joder, os sigo en Facebook e tal, e teñen uns videoclips aí guais e tal. Pois recoméndame unha canción. Deixa ver a lista, teño os algo verdes. Pero é que teño un estribillo na cabeza, pero quero ver se chama así. Bueno, mentres tanto, Sí. buscas, para xente que non os coñeza, vou vos ler aquí unha moi breve bio. A familia Camaño é unha banda de pop, rock and roll, fundada no 2011 sí por que se 5 chamaba chavales así. de Sigüeiro. En outubro de 2012 autoeditaron o seu EP homónimo e empezaron a tocar por salas de concertos de toda Galicia. Eles, a ver, eu algo escoitei, hasta onde eu sei, eles son bueno, o sea, eles e The Rapans moi facilmente podrían tocar na mesma sala ao mesmo tempo. Xa. Porque é música así, festa, ¿Y de si me risas, ocupan mi... ¿no? Sí, tal cual. Pero bueno, eu creo que son algo máis serios, pero bueno. Familia Camaño? Sí, pouco máis serios, pero sí. Porque eu ademais vinos aquí no Antros Pinos, vinos no Revenidas. Que de feito no Revenidas nós íbamos de... non o sea, sendo unha despedida dun tipo que xa se casara fai anos, pero que non lle fixáramos despedida, fomos para ali, fazer despedida. Temos unha foto así todo o grupo, bueno, Trotsky, a persona que conócelo perfectamente. Temos unha foto da pandilla ao chegar ali e estaba un dos da familia Camaño con nós, ali na foto. Salimos nós, mas o da familia Camaño. Sí. Sí que se chamaba como pensaba O ritmo da caverna. Entón vou xa poñer aí. O que pasa que mi casa? Hay situaciones que Por hacen que ritmo te de salte caverna. la alarma, tantas como razones Podría para tener decir, Securitas Direct. Porque con su The Caves Rhythm. vale, pois entón vou xa poñer aquí. Hai que dicir que é unha canción das primeiras que sacaron, o sea, agora cambiaría moito. Quero dicir, agora ao mellor non está de moda xa, pero eso, vamos poñerlo. Non hai videoclip, Non hai videoclip. Daquela eran caros. E agora que dixan, sí que hai videoclip.
No, gracias. Vamos a dar aquí a play, que no vexo. Fai 10 anos. Este é o tema máis conocido. A ver, claro, entendo porque a xente gusta, porque é divertido. Sí, a mí recordo un grupo dos 60 ou 70 rockeros, xa. Tamén, sí. Pero bueno, claro, este estribillo como que está pensado para eso, ¿sabes? Para incitar a xente a poder cantar. Mola mi que pon o ritmo da caverna, Altamira on my mind. Non sabes bailar o ritmo da caverna, vouche ensinar como se fora en Altamira. Vas a ouvear, non temos tempo a descansar. Non sabes bailar o ritmo da caverna, vouche ensinar como se fora en Altamira. Vas a ouvear, non temos tempo a descansar. Non sabes bailar o ritmo da caverna, vouche ensinar como se fora en Altamira. Vas a ouvear, non temos tempo a descansar. Está ben. Pois sí. Familia Camaño, sí, carne de festival. Este... Sí, pero por exemplo, eu que xa dixen anteriores podcasts que non... O sea, mólame a música de festival, pero a música en concreto mólame máis. O sea, non é tan ska, tan tal... Eso. Está guai. Canto levamos? 33 minutos. 33 minutos ainda, vale, guai. Isto tiña apuntado para facer algún outro podcast, pero non tivemos tempo. Xa que, bueno, sección internacional. Había que poñer unha música de noticias. Mira, falando deso, claro, nós temos un problema técnico aquí. E é que non podemos ter música de fondo, ¿no? O sea, claro, porque, quer decir, nos podcasts así pros, ¿no? A cadena series. Claro, ten un técnico de son, entonces ti vas contando e van poñendo musiquitas. E se unha sección poñen tal, nos eso non podemos facer. Bueno, todo de preparalo, podería facelo perfectamente. Pero... No. Eu teño unha idea. Colla guitarra. Exactamente. Sí, bueno, pues perfecto. Exactamente. Que cojones estamos facendo que somos guitarristas e non usamos instrumentos? A ver, non é para tocalos, ben. É para facer algo. Un día abrimos ca intro en directo. É para facer a coña. No, a intro se queda así, é. É verdad, ese outro comentario. Vamos a ver, que pasa ca intro? Hai xente que non lle gusta a intro, que pasa? No, bueno, que non lle gusta non sei, que lle gusta máis a segunda. A ver, queremos que a xente... Mira, hai que Que facer ve o unha primer votación en podcast. Instagram, que aí sí que nos...
ben, podemos poñer as dúas. Bueno, pero nós vamos a facer o que nos sala da cabeza. Sí, exacto. E de momento, esa intro se queda así. A Mackenzie gustoulle e a min tamén. Perfecto. É que moita xente pensa que a gaita está Luego- desafinada. É a propósito. A ver, vamos a ver. Que alguén que me di que na primeira intro, bueno, isto para, por si acaso, referencia, primer podcast, si ves o primer podcast sabes de que estamos falando. Se a primeira intro, a gaita se supón que está desafinada, entonces, como lle pode gustar a segunda intro que a batería, eso non hai por onde collela? É que a mí foi o que me botou E que esa atrás. flauta, o sea, que esa gaita é unha parte que desafina a propósito. Claro. O de claro, porque é coñero. Hai que explicarlo todo, de verdad. Pero se non vos gusta, Votación. bueno, depende, depende, si é masivo, se hai 50 personas dicindo é unha puta mierda, bueno, Por desgracia non creo que nin que haxe 50 personas escutando. aí, depresión. Optimismo. Vale, eso, volvemos adelante, sección internacional. Oche poñer a unha artista que todo o mundo iu falar dela en algún momento da súa vida. Vale? A ver, eu tampouco quero parecer un troll, pero é que se presta un pouco a... Bueno, mira, vamos a escoitar. Xa me dá vamos a medo, xa escoitar me dá algo. medo. No. Medo no. Pero es que a ver, é unha muller moi coñecida no mundo do arte e da música por haber estado casada con Juan Lennon. La señorita Ono. Tu compañía de internet de confianza. Exactamente, la Yoko. Vale, ela fai música tamén. Nin para joler idea. Pois fai. Sí que fai. Acabase de Entonces- ocurrir outra sección para outro programa, pero xa cho contarei offline. Offline. Yes. Ui, para nos deixar que intriga a todos. Menos a min, que eu saberei despois. Vale, pois estou compartindo. Aquí vemos que o seu canal, a última vez que o visitei non era así, algo cambiou aquí. Pero, a ver, eu sei que mirei algo e flipei bastante a colores. Eu creo que tiña unha canción reciente. Hace 3 días poñía ali arriba. Pero Arriba de é que todo. xusto había unha... Esta. Pon, hace 3 días. Pero son unha canción. No, además está con John Lennon e tal, eso es trampa. No, Yoko Ono. Son. Vamos allá. Bueno, es que esta... Vamos a poñer unha que se chama Hell in Paradise. Que o título sona ben a priori. Bueno, es un pouco unha obviedad, pero bueno, podes decir Hell in Paradise. Yoko Ono, bueno, igual sona guai. Entonces vamos a ver. Non sei se esta é unha das que eu escoitei, pero teño a sensación de que nos vai a sorprender. Pensei que era a intro de Cazafantasmas. Sí, sí. In paradise, we're all asleep or paralyzed. Why are we scared to verbalize our multi-colored dreams? No videoclip vemos xente de distintos tamaños movéndose raro. Come to realize we're all stoned or passing by. Bueno, hai que dicir que é do 85 este. Vale, o videoclip é gracioso, O sea, non o entendo, pero é gracioso. Vale, isto é unha muestra.
Hell in Paradise. Yoko Ono. Espero que vamos a- mellore a próxima muestra. A ver. Bueno, está famoso que eso se comparte moito por redes, está o famoso que non creo que sea este, pero hai unha actuación na que está Chuck Berry, o mítico Chuck Berry, con John Lennon e outra xente, e están tocando, e está Yoko Ono. E a cara de Chuck Berry, hai un momento que Yoko Ono se pon a cantar, e a cara de Chuck Berry non ten, o sea, non ten precio, pero creo que non é este. No, A non ver é se o este. topo despois. Pero vamos a ver aquí que fai. A ver, eu non é por nada, pero este é como que en su karaoke, O sea que, a ver, está aí por ser quen é. Aí estamos. E cando fai isto, estas movidas, isto é o que din, no, es que hace un canto como tribal. Tribal mis huevos, sabes? O sea, ¿qué cojones es esto? A ver, hay música tribal, pero porque sea tribal no tiene que ser, oh, venga, a la brava, ¿sabes? O sea, no non hai nadie ao volante aí nese momento. O sea, No. eso es que mira, vamos a intentar atopar o de Yoko Ono e Chuck Berry. Para a xente que escoite, aínda así, aínda que non vexades, da igual. Polo menos escoitades o que está pasando. Bueno, descripción. Isto é o... Hostia, está Kenzie aí tusindo. Sí, perdón. Kenzie, a mascota do podcast. Bueno, si poñemos en contexto, situación. Non sei que ano isto... 1972. Douglas Show. Bueno, pues está aquí John Lennon, así con sus pintas de siempre, una peña por aí tal, Chuck Berry, moi felices aí en plan, oh, que guai somos, aí de putísima madre aí, vamos a tocar aí unos temas, e entonces Yoko Ono anda por aí tamén, e vamos a ver que ocurre. Bueno, aquí o lamentable é que este vídeo está editado, pensei que iba tal, pero básicamente é o momento culminante, o a cara de Chuck Berry por un milisegundo os ollos se saen das órbitas, porque ese sonido, si pensades que hai algo que falla no voso ordenador ou no voso... No, eso é Yoko Ono. Ese como unha especie de gato con un ratón que está sendo aplastado, pero non aplastado hasta o punto no que morre, sino aplastado hasta o punto no que sufre unha agonía sin precedentes. Eso é canto tribal de Yoko Ono. Vese que, non sei, Non hai necesidade. De que? De faltar? De poñerse... Pero si tes cartos, non te poñes a facer iso, home. Pero aí está o rollo. Ela ten cartos para facer estas movidas. Claro, pero non prefieres estar nunha playa ali en Bali? Non sei, non prefiere. Seguro que vai a Bali tamén. No, non me ten pinta, Eu creo que sí. Ten pinta de a mellor ir a, non sei, A Zara. ao Nepal. Pues a ir un ano para O Nepal botana de aí que ali... dos monxes. Quen pode meditar con eso aí ao lado? Bueno, con eso aí ao lado, joder, sonou moi despectivo. Non me refiero ao sonido, non a ela, O sea, eu entenderei polo sonido, pero estaban Vale. clares.
Sí, porque eso sona moi feo. No, pero claro, estás ti aí no Nepal, cos teus tal, así, sin móvil, sin nada, aí, rollo super budista, modo super budista. Hostia, podemos, como podemos emular un... Vamos a empezar a añadir música ás nosas seccións e ás nosas mierdas. O Nepal, ca guitarra, como podemos facer? Bueno, primero de todo, a ver, esto... Bueno, Uy, para que non lo Eso- vexa, Carlos collou a guitarra, a Fender Stratocaster, sí, pero... e que así puxos aquí xa para velo. Pero é de mentira, Escoitas a guitarra? Sí, sí. Sí. Vale, eu como demonios fago un sonido que emule así un rollo así como... Algo de Shaolin, sabes? Así, monxe Shaolin. Sí, a escala de Monxe Shaolin creo que non a estudiei. No, creo Pero que é bueno. en plan arpegios. Será... No, non estaba pensando neso. Bueno, isto é a miña interpretación de budistas. Vale, pois pues ti imagina, ti estás aí meditando, estás aí... así con este sonido así como de fondo. E de repente, Yoko Ono... Pues eso sería Yoko Ono no Nepal. Mira, si queres tamén nos vale de título, Yoko Ono no Nepal. Igual non é suficiente. No. No. Poñería outro título. Poñería a Yoko Ono no título, pero non ese mismo. Pues, bueno, pues eso, guste vos ou non, esa é a miña interpretación ca guitarra de estar no Nepal meditando. Sí, tal E cual. ya está. Ya está. Pois sí. Que máis? Pois non sei. Levamos 47 minutos. 47 minutos. Bueno, pues o anterior foi 45, pues deixaremos aquí. Moi ben, pois como vexas, meu amigo. Temos que aclararnos co título. Xa decimos que agora temos que... O primeiro guitarristas galegos falamos. Sí, guitarristas galegos, falamos de guitarristas galegos, falamos de Yoko Ono, falamos de O concurso Familia ese do Camaño. top, a Familia Camaño. Este é un concurso que Non fixo foi fatal. concurso. O concurso a Non mellor cheguei- é omitilo no título. Sí, é un concurso que non chegou nin a, No. vamos, a asomar, sí, e... Pois Entón, prometo currar outro concurso mellor, porque este era bastante difícil. Non sei, poñamos Yoko Ono e os seus guturales. Vale, pero... No, vamos, eso non. hai que incluir algo máis, Yoko Ono, Podo poñer algo simple como da familia Camaño a Yoko Ono. eso funciona. E si Yoko Camaño Ono algo... espera, que máis dixemos que falamos? Os guitarristas. De Yoko Cereijo a Familia Ono. Ninguén vai entender eso. Por suposto que non. Ono claro. Camaño, mellor. Ono Camaño gústame. Chamámoslle así, sin máis. Ono Camaño. Ono Veña. Camaño. Perfecto, sí. Vale, pues Ese se leu o título. exacto. Xa para que non se entenda absolutamente de nada. Perfect. Pois isto foi Ono Camaño, señoras e señores, que estén ustedes ben. Un placer estar contigo, Mackenzie. Moitas gracias, igualmente. E nada. Que se despídete. chegachedes aquí, escríbedenos un comentario, deixade un like, suscríbete. Sempre quixen decir isto, non sei como non dixen nos anteriores. Suscríbete. Es gratis. No, pero bueno, o que máis ilusión nos fai son os comentarios para interactuar con vos e tamén ler algún en directo. E nada, pois eso, que nos vemos no seguinte, que se seguimos as pautas que levamos, pois será todos os xoves e domingos alrededor das 8 da tarde. Aí tedes que perdonarnos se algún día pois nos retrasamos un pouquiño, pero eso. Hasta que un dos dous fallezca. Eso.
E si sustituirá Kensi cos seus guturales ao que fallezca. Se fallezo eu xa se senta nesta silla, e se non, pois... Séntase na de Londres. Estupendo. Pois Moi eso, ben. isto foi Entre Dúas Terras. Hasta o próximo programa. Chao, chao.